Claro, es que yo soy muy pueril. Queda increíble. Sí, sí, queda increíble, súper bien integrado. Uy, esta corbata. Uy, ¿qué fue? ¿Esta corbata? ¿Qué? A ver, ¿qué? ¿Qué pasa? Empezamos. Venga, lo vemos. Ah, pero es que ahora sí que está. Tenéis que dejarme pausado el... Claro. Ahí. Ahí. Venga. Un mes de novembro, os axentes dun parque natural en Utah sobrevoaban o deserto nun helicóptero seguindo a migración do muflón canadense, cando viron plantado no medio da nada un obxeto que parecía saído dunha película de ciencia ficción. Un monólito de aceiro inoxidable de 3 metros de altura. Aí ten que sair o monólito xa, Claro, claro. Ah, se sale un, sale outro. Evitamos zona cero, venga. Entón, o mellor é que ti estes deste lado, máis deste lado, non na esquina. Como por aquí. Podemos facer unha movida. Eu paso por diante, sobrevoaban o deserto, e cando paso por delante, logo ya, ¡pam!, sale. Y luego hacemos, y luego cuando desaparece y ya os piráis al vídeo. Venga, vamos a arrancar así. Sin monólito.
ten risco. Un mes de novembro, os axentes dun parque natural en Utah, nos Estados Unidos, sobrevoaban o deserto nun helicóptero, seguindo a migración do muflón canadense, cando viron plantado no medio da nada un obxeto que parecía saído dunha película de ciencia ficción. Un monolito de aceiro inoxidable de 3 metros. A noticia correu como a pólvora entre os curiosos e as autoridades tiveron que ocultar a súa localización, pero rematou por saberse o lugar e encheuse de xente. Tal e como aparecera, desapareceu. Imposible non pensar no monolito de Kubrick en 2001 Odisea no espazo. Un piar que aparecía... que hago? Vuelvo yo aí. En 2001 Odisea no espazo. Un piar que aparecía en momentos cruciais da historia para guiar a humanidade. Quen sabe? Boa fin de semana. Sí, salgo por ese lado, lo hacemos así. Le paso por delante, sale el monolito, se va el monolito y vuelvo sobre mis pasos para irme por allá. Venga. Un poco... ya. Claro, que si non se pode ver a zona cero. Pero bueno, como tamén é máis breve de texto... Como si queres comenzar deste lado de que... O exministro José Luis Ábalos rompe o seu silencio tras o seu ingreso en prisión. Faino a través de varias entrevistas. Nunha suxire tráfico de influencias de Pedro Sánchez e a súa muller no rescate de Air Europa. Noutra asegura que foi o propio presidente do goberno o que lle filtrou a investigación da Fiscalía sobre Coldo. Todos os galegos de entre 60 e 69 anos poden acudir esta fin de semana aos hospitais para vacinarse contra a gripe. Trátase dunha campaña extraordinaria ante o adianto do pico desta enfermidade. Hoxe tamén comezou un ensaio clínico para probar a efectividade da vacina contra o virus sincitial en adultos tras o éxito nos nenos.
E hoxe foi o día escollido para que varias localidades galegas acenderan a súa iluminación de Nadal. Verémolo despois. Antes, comezamos ca información do día, a primeira información deste venres. O Congreso iniciou os trámites para suspender a Ábalos como deputado. El e o que fora asesor seu compartiron cela na súa primeira noite en prisión. O exministro de Organización, exsecretario de Organización do PSOE, tirou da manta antes de ingresar na cadea en entrevistas que transcenderon hoxe. Ábalos suxire que Begoña Gómez se puido beneficiar do rescate de Air Europa. Traballaron moito tempo xuntos e xuntos entraron en Soto del Real. Despois dun ano esquivando balas, as reixas da prisión abríronse para recibir a Koldo e a Ábalos. A primeira noite compartiron cela e os dous recibiron visitas dos seus abogados. ¿Cómo has visto a Koldo? Ha pasado buena noche y está tranquilo. Me he equivocado 1000 veces, pero bueno, por ahora he salido del paso. A tranquilidade de Koldo contrasta coa preocupación de Ábalos. Está sorprendentemente fuerte, sólido. Hay veces que de todas formas es tan duro que uno quisiera acabar de cualquier modo, pero bueno. O exministro cree que o goberno vai a por todas contra él, pero asegura que poderá demostrar a súa inocencia. Creo que puedo rebatir absolutamente todos los cargos. De momento comezou a tirar da manta. Antes de entrar no cárcere deixou gravadas varias entrevistas. Ao OK Diario confesoulles que en setembro do 23 Pedro Sánchez convocouno a unha xuntanza na Moncloa e ali filtroulle a investigación secreta da Fiscalía sobre Koldo. Dijo que estaban investigando, que la Fiscalía estaba investigando a Koldo. En El Mundo apunta a Begoña Gómez no rescate de Europa. Asegura que Javier Hidalgo falou con ela porque di estaba desesperado. Este gobierno jamás se va a dejar chantajear por nadie. Y eso lo sabe el señor Ábalos. O xuizo prevese inminente e rápido e a sentenza será firme. Ata entón todo apunta a que se irán no cárcere con saídas únicamente para acudir aos xulgados. Foi o que fixo esta mañá Koldo, que estaba citado na Audiencia Nacional para responder sobre contratos en Canarias durante a pandemia. Acolleuse ao seu dereito a non declarar. O PSOE acusa a Ábalos de mentir para conseguir un trato mellor do xuíz e desmarcarse do que foi o número 3 do partido. Pola contra, o PP asegura que o goberno está sendo extorsionado e busca votos para presentar unha moción de censura. Pues es una imagen muy desagradable. No PSOE admiten que a entrada en prisión do seu exsecretario de Organización é unha imaxe que lles fai dano, pero ao mesmo tempo renegan dele das súas últimas declaracións. Todo lo que están diciendo es falso. Creen que forma parte dunha estrategia de defensa. Intentar implicar con mentira, con bulo, a personas inocentes porque creen que van a llegar a un mejor acuerdo sobre su propia sentencia. O líder da oposición cree que o goberno sí está sendo chantaxeado polos que eran compañeiros de partido. Un gobierno extorsionado por sus propios actos. Anima aos españois a manifestarse este domingo en Madrid en contra do goberno, unha protesta a que non vai acudir Vox. Si los dirigentes de Vox se equivocan, nosotros le decimos a los votantes de Vox que están invitados. A cúpula de Vox cree que o PP non ten que convocar unha manifestación senón presentar unha moción de censura. Feijóo responde: A mí non me faltan ganas para presentar unha moción de censura, me faltan votos. Dixo diante da patronal catalá que lle pediu axuda. O que me faltan son votos de los suyos, entre comillas. Enténdase, os votos de Junts e os do PNV parece que tampouco poden descartarse. En el Estado, pues es verdad que las costuras se están tensando mucho. Feijóo ofrécelles unha moción de censura instrumental destinada únicamente a convocar eleccións xerais de inmediato. A portavoz adxunta do Partido Popular no Congreso, Cayetana Álvarez de Toledo, tamén se referiu a este asunto durante a súa visita esta tarde a Pontevedra. Fixo un chamamento á mobilización en defensa da España constitucional. Cayetana Álvarez de Toledo dixo que este país non merece a indecencia e a corrupción que rodea o actual goberno de Pedro Sánchez. En ese Peugeot también va el bloque nacionalista gallego, en ese Peugeot. Y van los aliados, no solamente va el Partido Socialista, en ese Peugeot donde hay tres que ya todos en la cárcel, uno que está entrando y saliendo de la cárcel, y hay un cuarto que es el número 1, por tanto el máximo responsable Pedro Sánchez, pero en ese Peugeot donde iban de la corrupción van también sus socios y sus aliados. Están siendo cómplices de la indecencia en la política. Na manifestación do domingo convocada polo Partido Popular contra a corrupción estará o presidente Alfonso Rueda. Cualquier outro goberno europeo estaría dando a entender ou provocando
caída do goberno ou cando menos convocatoria de eleccións. Aquí sabemos que non, pero vemos que non polo empeño de Pedro Sánchez en manterse no poder a toda costa. El saberá por qué, pero, insisto, España así non pode seguir. Os pensionistas galegos cobrarán alrededor de 35 euros máis ao mes. A previsión é que as pensións suban en xaneiro un 2,7% de media. Serán case 500 euros anuais máis repartidos en 14 pagas. A Xunta inicia este venres un ensaio clínico para probar a efectividade da vacina contra o virus sincipitial nos maiores de 60 anos. A participación é voluntaria. Nos nenos, a vacina reduciu un 90% as hospitalizacións. 900.000 galegos, os maiores de 60 anos, están recibindo xa unha mensaxe do Sergas con toda a información sobre o ensaio clínico. O obxectivo é comprobar se, como sucede nos nenos, a vacina contra o virus sincitial é igual de efectiva nesa poboación diana. Podemos demostrar cómo claramente se disminuyen las hospitalizaciones, las complicaciones, disminución de eventos cardiovasculares, eventos pulmonares e incluso mortalidad. A vacina está especialmente indicada para persoas con problemas respiratorios ou pulmonares. A participación é voluntaria, abonda con comentario ao médico ou aproveita a vacinación da gripe para dar a conformidade. Esta fin de semana hai 33.000 galegos citados. Insistir a la poboación a necesidade de vacunarse é fundamental, ¿no? para nós, porque eso descarga moito os casos graves de gripe, que son os que necesitan demanda asistencial. Galicia non alcanzou aínda o pico da gripe, agárdase para dentro dunhas semanas. Sanidade recomenda que a partir de agora quen teña algún síntoma use máscara de maneira preventiva. O Ministerio e as comunidades reuníronse telematicamente para deseñar un protocolo común en toda España sobre a recuperación das máscaras ante a inminente chegada do pico da gripe. Agardan telo pechado o próximo mércores, o día 3 de decembro. A chegada de compañías privadas a alta velocidade galega está hoxe máis preto. A Comisión Nacional do Mercado de Valores aprobou a proposta da Administración de Infraestructuras Ferroviarias para liberalizar, entre outras, a conexión entre Madrid e Galicia. A decisión permitiralles ás empresas interesadas acceder ás características das vías, as estacións ou as plataformas, unha información necesaria para preparar as súas ofertas. A idea do Adif é que estas compañías poidan operar ata 16 traxectos diarios entre a nosa comunidade e a capital de España. A Xunta rexeita o ERTE da planta de Sargadelos en Cervo. Cualifica o de incongruente por non axustarse á normativa e insta a que se reanude de forma inmediata a actividade na factoría. A dirección de Sargadelos presentaba hoxe un ERTE para 86 traballadores de Cervo. O propietario comunicou ademais aos xulgados que dimite como xestor da planta. Segismundo García dá este paso despois de pechar as instalacións tras unha inspección de traballo. Galicia é terra de emprendemento e a Xunta quere potencialo. O Goberno galego pon en contacto os mozos cos sectores da innovación, a ciencia e a empresa. Alfonso Rueda explicou que o obxectivo é potenciar o talento da xente nova e facilitarlles a busca de emprego. Axudar a que todo ese talento que hai en Galicia da xente nova, todas esas cousas potentísimas que está desfacendo, que ás veces non fai falta máis que empuxalas un pouco para que se expandan e teñan toda a potencia da que sodes capaces, para iso queremos botar unha man. Máis asuntos deste venres, 7 anos e 5 meses de cadea para Alfredo Sánchez Chacón, alcumado o Rambo galego. A sentenza condeao por varios roubos no tempo en que permaneceu fuxido e oculto en zonas das Fragas do Eume e de Ferrolterra, despois de non regresar ao cárcere tras un permiso. E quedan libres os 6 detidos este mércores na operación antidroga do Salnés. Hoxe pasaron polo xulgado de instrucción número 2 de Santiago. A súa titular decretou a súa posta en liberdade con medidas cautelares. Os 6 están investigados por tráfico de drogas e algún deles tamén por branqueo de cartos. Nos rexistros desta semana en Vilanova, Rimadumia e Pontecesures, a policía atopou medio quilo de heroína e diversas cantidades de diñeiro en efectivo. Os 2 detidos polo incendio onte dun edificio na Coruña quedaron esta tarde en liberdade. Están investigados por delitos de incendio, homicidio imprudente e lesións. O suceso, recordamos, deixou un morto e un ferido grave. Os 37 veciños desaloxados puideron xa regresar ás súas casas. Tras pasar moitos deles a noite nun pabillón habilitado polo Concello, os 37 veciños do 58 da rúa San Isidoro volvían esta mañá ás casas.
pero algún só para ir a los pisos e volver marchar. Que ya podíamos vivir en ellas, pero claro, evidentemente non hai luz. Na entrada recibíaos completamente calcinado o cadro eléctrico onde empezou o incendio. El cajetín de electricidad estaba echando chispas, mucho humo, humo muy espeso. As primeiras hipóteses apuntan a un veciño que chamou a un coñecido para arranxar unha avaría pola súa conta. Os dos detenidos, parece ser que uno le dijo a la presidenta que iba a llamar a alguien para que viniera, pero el que vino no tiene licencia ninguna. Eses dous detidos pasaron esta tarde a disposición xudicial. A maxistrada deixounos libres. Están investigados por delitos de incendio, lesións e homicidio imprudente. Hubo un fallecido que lo he visto yo, que me dijeron que lo identificara a ver si era vecino mío. Yo no lo conozco, era un señor mayor. Era o inquilino dunha pensión que hai no edificio. Ademais, hai outra persoa hospitalizada en estado grave. E outro incendio provocou esta tarde alarma en pleno centro de Pontevedra. O lume comezou nesta casa ocupada ilegalmente. Os bombeiros tiveron que evacuar 2 persoas que estaban no interior. Unha delas tiña queimaduras. A casa estaba en situación de abandono e había presenza habitual de ocupas. A policía investiga as circunstancias en que comezou o lume. E hoxe comezaron os traballos de izado da máquina do tren de mercancías que descarrilou nas neves hai xa 2 semanas. Para os traballos son precisos 2 guindastres, un de 900 toneladas e outro de 300. A máquina pesa alrededor de 90 toneladas. Os traballos retomaránse o luns pola mañá. O Papa León XIV continúa en Turquía na súa primeira viaxe internacional. Hoxe peregrinou á cidade de Iznik para conmemorar os 1700 anos do Concilio de Nicea, o primeiro concilio ecuménico da cristiandade. Entre as ruínas arqueolóxicas da antiga cidade de Nicea, o Papa León XIV conmemorou cos delegados dunha vintena de confesións cristiás de todo o mundo os 1700 anos do Concilio de Nicea, o que configurou os fundamentos da fe cristiá ata hoxe, e onde se aprobou o credo que rezan de igual maneira católicos, evangélicos, protestantes e ortodoxos. 17 séculos despois, León XIV alertou sobre o uso da relixión para xustificar as guerras e pediu a reconciliación dos cristiáns nunha época que cualificou de dramática. A cerimonia presidiuna o patriarca de Constantinopla, Bartolomé I. O representante dos ortodoxos rusos, líder de máis de 140 millóns de fieis, non asistiu á celebración. A súa ruptura con Roma acrecentouse ao aliñarse con Vladimir Putin ao inicio da guerra en Ucraína. Seguimos falando en clave de simboloxía relixiosa. As coroas de Advento adornan xa as florerías galegas para chegaren a tempos fogares. Un ornamento elaborado con gallas verdes de piñeiro ciprés que anuncia a chegada do Nadal. Concibidas para instalar na porta da vivenda ou como centro de mesa, as coroas de Advento decoran os fogares polo Nadal. Una de estas así pequeña puede costar 20 euros. Por ejemplo, así con tuya natural. Sara elaboras artesanalmente e con base natural. Se le va poniendo la tuya de manera que vaya tapando el rosco. Se va atando para que quede bien puesta. Este rosco pequeño tardaría unas 2 horas más o menos. Trátase dun símbolo relixioso que se complementa con candeas de cores, unha por cada semana do Advento, o tempo previo ao Nadal. Son 4 velas. La rosada significa alegría, la morada significa fe, la blanca esperanza, paz, un poco de amor en el hogar, la familia. El círculo es el amor infinito que nos tiene Dios a todos. O proceso de elaboración remata coa decoración da coroa, que inclúe motivos típicos do Nadal. Outra tradición anglosaxona está moi distinta e moito máis recente é a do Black Friday, o día que concentra o maior volume de compras do ano. Moitas en liña, a través de internet, pero tamén unha chea delas en tendas físicas, Xoel. Sí, vémolo de feito, Pablo, por exemplo, neste centro comercial Vialia de Vigo, onde durante gran parte desta tarde foron milleiros os veciños, tamén os visitantes chegados dende distintos puntos para ver as luces de Vigo, que tamén aproveitaron para vir aquí e adiantar algunhas das compras de cara a este Nadal, aproveitando eses descontos. Descontos que van dende o 20, o 30 e ata o 60% en algúns establecementos, sobre todo do sector da moda, pero tamén de outros, como a tecnoloxía, segundo algunhas estimacións, alrededor do 70%
dos españois imos aproveitar estas datas para realizar algunha desas compras gastando alrededor duns 140 euros. No caso dos galegos, ese consumo vai ser aínda maior. Hai algúns estudos que apuntan, por exemplo, a que poderíamos chegar a gastar alrededor dos 300 euros. A proba, en definitiva, de que este fenómeno de orixe estadounidense e que ten como obxectivo precisamente avivar as compras de cara a este Nadal xa está máis que asentado na nosa comunidade. Grazas, Xoel. E dos que gastan moito a unha proposta para forrar. De seguro que algunha vez recuperaron pezas de roupa guardadas na casa que pertencían a pais ou avós para darlles un novo uso. A moda é cíclica e por iso dicimos que todo volve. Agora mesmo, os anos 2000 son a tendencia. Nótase nos deseños da fast fashion, pero sobre todo na venda en tendas vintage de pezas auténticas confeccionadas nesa época. Víamoslo de pequenos e decíamos, joder, papá, non podo creer que teñades que vestirades así. A día de hoxe, pois... Pois que triunfan os esenciais dos anos 2000. Quen non se riu de súa nai cando viu de pequeno un pantalón campana, as chaquetas de colores extravagantes, o mítico chándal que vías a teu pai e parecía un macarra por aí, pois todas esas cosas ahora mismo están volvendo. Sí, ya hay tiendas especializadas solo con ropa de los años 2000, aquí en Vigo, ¿no? Pero en Madrid e Barcelona. É a proba de que a moda é cíclica. Todo volve, o que era bonito fai 20 anos, fai 10 era feo, e ahora mismo é super bonito outra vez. Se ve también en las tiendas de moda rápida, que están continuamente pues, imitando al vintage, los años 70, los años 50, los 2000, o sea, pero con otras calidades. Lo que está ahora de moda en el vintage es reciclar y se ve mucho en la gente joven que tiene más conciencia. Al final vai habendo rachas, a veces pues, están máis de moda os 80, outras veces os 90, pero o vintage sempre está aí. De momento, din os expertos que pola variedade que trouxeron, os 2000 estarán presentes polo menos ata o verán. O Nadal acendeuse hoxe en varias das nosas cidades. En Ferrol, a Praza de Armas xa loce iluminada cun protagonista central, unha gran árbore de 20 metros diante do Concello Pena da chuvia que caeu por momentos. Tamén acendeu o seu Nadal Santiago, na Praza do Obradoiro cun espectáculo de música e luces. As rúas da capital presentan as súas mellores galas. E o Nadal chegou tamén oficialmente á Coruña, da man dun convidado de luxo. Bebeto foi o encargado de acender as luces ante centos de persoas ali en María Pita. Hola, Patricia. Sí, dende o balcón de María Pita, acompañado pola alcaldesa e axudado por un grupo de nenos e tamén por un balón de fútbol, foi o astro brasileño o encargado de pulsar o botón que arrancou o Nadal aquí na cidade. Dende as 7 da tarde 3 millóns de luces LED iluminan os distintos barrios e na cidade xa se vive ese ambiente de Nadal. A expectación que xerou o acendido sumouse a que xerou a presenza da lenda deportivista. Xuntouse moitísima xente nesa praza e Bebeto dende o balcón falou da Coruña como a súa cidade. Animou a todos os coruñeses a seguir apoiando o seu equipo e expresou en voz alta un desexo que o Depor volva a xogar en primeira. Grazas, Patricia. E hoxe tamén se acenderon as luces do Nadal en Bruxelas. Todo un espectáculo ca súa tradicional árbore con mercados e con pista de xeo, María. Sí, esta gran plaza encheuse para seguir os 20 minutos de espectáculo de Lucesón que se repetirá cada día e que deu paso ao acendido oficial deste gran abeto instalado aquí con 20 metros de altura e máis de 40 anos convertido xa nun símbolo do Nadal bruxelés. Tras as festas será reciclado e os seus adornos poxaránse en favor dos bancos de alimentos. Xa funcionan todos os mercados de Nadal espallados por toda a cidade, a pista de xeo, a nora xigante e por diante decenas de actividades ata o 4 de xaneiro. Un Nadal aquí na capital belga que o ano pasado superou os 4 millóns de visitantes e que segue situando a Bruxelas como un dos destinos europeos imprescindibles nesta época. Abrimos agora esa caixa de sorpresas que é o lugar. Hoxe con maxia, música e, por suposto, con Aitana e con Galloso. Hola, compañeiros. Hai falaxes esta noite con moita maxia, con Dani Pogo. E temos ademais a DJ Sonic que nos trae a los satélites, porque ven Alejandra Pais. Estaba esperando. Oye, Pablo, disculpa que se estemos falando por estos micros que mercamos
no Black Friday fomos ao barato e sonan así. Disculpa, non sei. Digo que están los satélites porque ven DJ Sonic cantando con Alejandra Paz e a Panorama porque ven Cimán tamén con DJ Sonic. E a Boedo, e Reulín, e veñen ademais esta noite Soberán por desde novo aos escenarios. Malustres de Vaca Films vai recibir a medalla de ouro dos premios Forqué, que recoñece cada ano a traxectoria dun produtor español. A galega é a primeira muller que logra esta distinción. As súas películas recadaron máis de 50 millóns de euros, entre elas éxitos participados pola TVG e protagonizados por Luis Tosar como O Descoñecido ou Cela 211. Estamos ás portas dunha fin de semana con previsión de neve na nosa comunidade por riba 2100 metros nas montañas de Lugo e Ourense. As nevaradas chegarán a noite do sábado. Mentres, as estacións de esquí españolas xa dan por inaugurada unha temporada que agardan de récord. Ven imaxes de Serra Nevada. Este ano, as Folerpas chegaron cedo e hai estacións que contan con case 1 metro de neve para a próxima ponte. Álvaro Negro é un pintor que converteu un muiño de Agolada no seu espazo de creación. Onde antes se moía a fariña, atópanse agora pinturas, lenzos e pincéis. Un bello muiño onde vive a inspiración. Álvaro Negro pinta nun muiño. As paredes que no pasado foron lugar de moenda e de socialización enmarcan agora a súa creación, a súa forma de ver o mundo e de expresalo. Eu creo que son máis ben un depurador, o sea, alguén que filtra a realidade. Entón, a miña abstracción, porque eu adícome a abstracción está moi baseada na realidade e na historia, como decía antes, pero ao mesmo tempo eu creo que pintar é depurar a realidade. Álvaro depurou un muiño familiar para convertelo no seu lugar de inspiración. Tan importante como pintar, como crear, é o espazo onde se crea o diálogo entre a man do pintor e a arquitectura que o rodea. Por un lado ten unha escala moi axeitada a hora de traballar, no sentido ten paredes altas, ten unha certa luz que me fai darme de conta moito da luz estacional, que é algo para min inspirador, incluso diría. O de Álvaro foi un muiño industrial que funcionaba a motor e non coa auga do río. Un muiño diferente antes e agora, despois dun proceso de transformación que o levou a conectar coas súas raíces. Quizás o propio feito de voltar, de rehabitar este espacio, foi unha operación de reconfiguración da miña memoria, de coller un espacio que no fondo pertencía ao meu pasado e crear unha ponte cara ao futuro. Un futuro en que un muiño da Agolada seguirá sendo o berce desde o que Álvaro Negro interpreta o mundo a través da pintura. En A Coruña podemos ver dende hoxe unha parte menos coñecida do traballo de Leopoldo Nóvoa. O pintor e escultor galego de notable proxección internacional é famoso sobre todo pola súa obra monumental. Son exemplos o mural que fixo en Montevideo ou o da canteira de Santa Margarida, na propia cidade da Coruña, pero a Galería Moretart acaba de inaugurar esta mostra que revela unha cara máis íntima de Leopoldo Nóvoa. Titúlase Añoranza del Absoluto. Un mes de novembro, os axentes dun parque natural en Utah sobrevoaban o deserto nun helicóptero, seguindo a migración do muflón canadense cando viron plantado no medio da nada un obxeto que parecía saído dunha película de ciencia ficción, un monolito de aceiro de preto de 3 metros. A noticia correu como a pólvora entre os curiosos e as autoridades tiveron que ocultar a súa localización, pero rematou por saberse e o lugar encheuse de xente. E tal e como aparecera, desapareceu. Imposible non pensar no monolito de Kubrick en 2001 Odisea no espazo, un piar que aparecía en momentos cruciais da historia para guiar a humanidade. Quen sabe, a fin de semana. Gadis, o prezo non é un problema. O sábado 29, aceite de oliva virxe Carbonel, 4,75 €. Viaxar é descubrir e tamén coidar. As empresas de Galicia Destino Sostible traballan para que goces de experiencias auténticas que deixan pegada na alma e non na terra. Escolle turismo responsable. Visítanos en galiciadestinosostible.com. Cando escolles mercar no comercio local, suceden cousas maravillosas. Os nosos barrios enchense de vida.
de emprego e de ledicia. Merca no comercio local e acende as nosas rúas. Que tal, como están? Tempo para a información deportiva no Telexornal Serán. O Celta xa está de volta en Vigo tras a derrota ante o Ludogorets. Mal partido dos de Giraldez que reaccionaron tarde e non puideron culminar finalmente a remonta. O equipo acabou caendo por 3-2. O domingo reciben o Español en Balaídos e nesa cita está concentrado o grupo. O Celta non gaña un partido de Liga na casa dende o 10 de maio. Non fixemos o mellor partido da tempada, creo que tamén estivemos a piques de conseguir o empate ou incluso a victoria, porque tivemos ocasións suficientes, pero seguir traballando, mellorando, tratar de, como che digo, corrixir os erros e tratar de o seguinte partido levar os 3 puntos. E o Deportivo defende o liderado este sábado na casa do Albacete, partido que, por certo, poderán ver na nosa primeira canle. Na Coruña falou o adestrador. Antonio Hidalgo réstalle a importancia a esa primeira praza e redefine os obxectivos do equipo na Liga. Co Deportivo no máis alto da clasificación, Antonio Hidalgo decidiu lembrar cal é o obxectivo do equipo esta temporada. El objetivo principal del año era estar peleando por los 6 primeros y en eso es lo que nos debemos centrar. O técnico rebaixa a euforia dunha afección que ve como o seu equipo encadea 5 vitorias consecutivas e convincentes entre Liga e Copa. Veo a la gente contenta, veo el entorno contento, la afición la veo entusiasmada y eso es lo mejor que podemos hacer. Este sábado, ademais, toca visita ao Carlos Belmonte, ali onde o Deportivo goleou 2-5 ano pasado. O vestiario manchego tamén lembra aquel partido. Ese poquito de ánimo de revancha sí que lo tenemos, que ya sabemos esta gente de lo que son capaces. Creo que fueron 2 goles Mella, 2 goles Jeremai y trataremos de que esta vez sea la vez que los trabajemos bien como para ganar el partido. Mella recuperará a titularidade por os problemas musculares de Luismi Cruz. Lembren que poderán seguir este encontro este sábado a partir das 6:30 na nosa primeira canle. E 5 días despois de que Florentino Pérez falara sobre o Barcelona, o caso Negreira e os méritos deportivos dos azulgrán nesa época, Laporta responde e quedou ben a gusto, por certo. O presidente do Fútbol Club Barcelona acusou o club branco, entre outras cousas, de barcelonitis. Si en las asambleas del Madrid se habla del Barça, quiere decir que tienen barcelonitis. En la televisión del Real Madrid está semana detrás de semana intentando influenciar en los árbitros, porque vaya, es francamente vergonzoso. Vamos, históricamente solo hay que ver quién han sido los presidentes del Comité Técnico de Árbitros, presidentes del Comité Técnico del Barça, del Comité Técnico de los Árbitros. Digo presidentes, socios del Real Madrid, exdirectivos del Real Madrid, exjugadores del Real Madrid. Y a lo mejor a ellos esto les genera pánico, que no sea que el Barça vuelva a resurgir. Baloncesto. O Baxi Ferrol xa coñece o rival da primeira rolda dos play-off, medirase co Geas italiano despois de completar unha fase de grupos impecable. O Geas rematou segundo no seu grupo. O partido de ida xogarase o mércores día 10 de decembro en Italia ás 6 da tarde. A volta na Malata o día 18 ás 8:15 da tarde. ¿Cuánto? ¿Quién le marcaría un 10º premiado? ¿De dónde sacó esto? Pensé que lo había perdido. Usted sabía que estaba premiado, ¿verdad? No lo cobraste. Felicidades, papá. Vas a ser abuelo. Tú fuiste el premio. A vosotros os tocó un 5º premio. A la abuela y a mí. Y el gordo. Lotería de Navidad. El sorteo que nos une. E marchamos hoxe con fútbol sala e coa goleada de España para pechar a fase de grupos do Mundial de Filipinas. 0-7 ante Canadá nun encontro plácido para as xogadoras de Claudia Pons. As galegas Antía Pérez, Ale de Paz e Martita asinaron 3 deses 7 tantos. Un marcador abultado que axuda a cerrar a rolda coas mellores sensacións para concentrarse agora na cita de cuartos de final deste luns ante Marrocos. Pois xa nos despedimos, pero antes quero lembrarlle as retransmisións deste sábado.
Ás 4:15 poderán ver o Atleti B Lugo na G2 e ás 6:30 da tarde na primeira canle da Televisión de Galicia o Deportivo defende o liderado na casa do Albacete. Nada máis, que pasen moi boa fin de semana. Adeus.